Vale. Bueno, moi bo día a todos e todas. Grazas por asistir a esta rolda de prensa convocada por o grupo de Compostela Aberta. Teño o placer de estar aquí acompañada por a miña compañeira María Rozas. É unha rolda breve porque realmente o que imos decir é simplemente algo que xa coñecedes, pero creo que é importante lembralo, non? Referímonos ao tema dos orzamentos para o vindeiro ano 2022, non? Dende o noso punto de vista é incomprensible, non, que este goberno en minoría de Bugallo pois siga deixando pasar o tempo, deixando pasar os días. Realmente queda moi pouco tempo para rematar o ano 2021, quedan 20 días, segue sen haber un avance do proxecto do orzamento e o máis grave, que non se nos entregou pois ningún tipo de documentación pormenorizada sobre ese proxecto que se supón estiveron ou están traballando dos orzamentos do ano 2022. Esa solicitude desa documentación fixémolo na única reunión que tivemos co grupo de goberno, que foi xa hai 23 días, o 17 de novembro, que tanto María Rozas como eu pois lle solicitamos, lle exiximos pois ver polo miúdo o contido desos orzamentos, non? Cada vez, dende o noso punto de vista, é máis evidente que este Partido Socialista o que quere é vender a idea de que a posible, non? E máis que evidente demora ou retraso na aprobación destes orzamentos vai ter que ver con unha posta en escena onde o goberno deixa pasar os días e despois vai buscar que os responsables sexan os grupos da oposición ou neste caso Compostela Aberta. Por outra banda, queremos pensar que se non se nos entregou a documentación pormenorizada que lle solicitamos hai 23 días, a parte desto que acabo de dicir, pois pode ter que ver con que non tiñan realmente os deberes feitos, non tiñan o traballo feito para enviarnos esa documentación, non? Polo tanto, instámoslle unha vez máis a Compostela Aberta. Rematando, a disyuntiva que nos pensamos que hai aquí é ou ben non ten realmente interés en falar con Compostela Aberta para meter as propostas de Compostela Aberta, non lle interesa falar, ou realmente a documentación dos orzamentos, o traballo non está feito. Polo tanto, así as cousas, dende Compostela Aberta, exiximos que canto antes o alcalde Bugallo convoque a Comisión de Facenda. Como decía antes, está a tempo de celebrar ese pleno de orzamentos antes de que remate o ano, porque Compostela Aberta non está dicindo hai que agardar, temos que ver esa documentación. Nin siquiera, despois de 23 días, temos a documentación. Máis nada, cedolle a palabra a María para que complete a información. Gracias, Marta. Bueno, de forma moi breve, porque creo que Marta xa dixo todo e explicou moi ben a situación, non? Eu pois quero introducir esa perspectiva dende unha persoa que pasou por unha Concellería de Facenda e negociou 4 orzamentos no anterior mandato e ante a situación que estamos actualmente, non? Como decía nosa voceira, como decía Marta, Compostela Aberta son mantidos. É a línea do Concello? Sí, non, pero hoxe había problemas porque tampouco entraban os mails. Pois non entendo por qué. Vou a poñer a todo isto. Onde se cortou, sabedes? O sea, cando se cortou? Agora mesmo. Non se cortou exactamente, foi indo a volta. Ah, vale. Bueno, pero temos pouquiño tempo, non, Inés? No, Onte no Consello da Cultura Galega pola tarde igual, caeu.
Bo día a todos e todas. Grazas por asistir a esta rolda de prensa convocada por o Grupo de Compostela Aberta, onde, basicamente, o obxectivo desta rolda é trasladar que seguimos agardando que acontece cos orzamentos do ano 2022, que nos resulta incomprensible, non? Que este goberno en minoría de Bugallo sega a deixar pasar o tempo, a deixar pasar os días, para, entendemos que dilatar un proceso onde creo que falta traballo, faltan deberes feitos e, por suposto, falta vontade política e interés de negociar eses orzamentos con Compostela Aberta. Hai máis de 20 días, 23 días, reunímonos co grupo de goberno, 17 de novembro. En esa reunión solicitámoslle que de inmediato nos facilitasen unha documentación e información pormenorizada do contido dos orzamentos para poder falar. Como decía, estamos a 20 días de rematar o ano e non recibimos ningún tipo de información. O único que recibimos foi onte unha chamada para pedirnos que a vindeira semana se tiñamos a ben reunirnos coa Concelleira de Facenda e falar do orzamento. Eu creo que eso, como despois explicará María Rozas, como era un pouco a nosa obriga, a responsabilidade durante o noso mandato, esa non é unha dinámica responsable para negociar ningún tipo de orzamento, que cada vez é máis evidente que o goberno de Bugallo quere nos vender, por unha banda, a idea de que a aprobación de contas se demora polos grupos, ou en este caso por Compostela Aberta, cando pasaron 23 días, pasará a semana que ven para volver a chamarnos sen esa documentación. Por lo tanto, non existe vontade real de negociar e non existe, por lo tanto, en este momento, interés e probablemente non está todo o traballo feito, ese traballo que lle pedimos hai 23 días. Instámosles, como fixemos xa hai 20 días, a que leve ao pleno de decembro os orzamentos, que non agarde, que non demore máis ata o 15 de xaneiro eses orzamentos, que despois non busque excusas para responsabilizar a oposición ou para responsabilizar a Compostela Aberta, que se retrasou porque os grupos da oposición non lle facilitaban propostas. As nosas propostas están facilitadas dende o minuto cero. Son propostas, como dirá María Rozas agora, ben coñecidas e priorizadas. Non hai ningún motivo, polo tanto, para non asilizar os prazos, e é evidente que Bugallo non ten ningunha intención real de negociar nada, aínda que está e goberna como goberno en minoría. Polo tanto, así as cousas, creemos que o máis responsable e sensato é que este alcalde convoque xa a Comisión de Facenda, que estaría a tempo para celebrar o pleno de orzamentos antes do remate do ano. Así de claro. Creemos, estamos convencidos de que todo isto é unha estrategia para dilatar, para enredar e non chegar a ningún acordo, non hai vontade real, non hai información, non hai datos, e por Compostela Aberta e por esta cidade nós non vamos a ser a excusa nin a cabeza de turco para que este goberno pense que o retraso ten que ver co grupo da oposición de Compostela Aberta, que coloque xa a comisión, que aprobe xa, convoque a Comisión de Facenda e que leve canto antes a proposta de orzamentos. Nada máis, deixo vos con María Rozas. Gracias. Nada, de forma moi breve. Gracias, Marta. Como dicía a nosa voceira, dende o Grupo Municipal de Compostela Aberta só mantivemos unha reunión para falar de orzamentos fai xa case un mes, fai 23 días, non? Estamos a mediados de decembro. Se botamos a vista atrás e as comparacións son odiosas, no anterior mandato, a estas alturas, levábamos entre 6 ou 8 reunións cos grupos da oposición, non? E, ademais, facilitando documentación, algo que a nós se nos nega, aparte de que fixemos a demanda de máis documentación, porque, como sabedes, a documentación entregada eran 4 números xerais, 23 días despois non temos ningunha documentación e dísenos que se pretende negociar con nós algo do que non coñecemos o contido e que parece que non hai interés tampouco en que o coñezamos, non? Decía Marta, isto non é un responsable, non é serio, isto non é unha negociación de orzamentos.
Nos, naquela reunión que mantivemos, sí que tivemos un papel responsable, sí que entregamos unha documentación sobre as nosas demandas, que non era nova porque son as mesmas que no ano anterior, que non quixeron incorporar ningunha proposta por mínima contía que tivera no orzamento, que foron unhas demandas que foron ignoradas e que na reunión de fai 23 días volvemos a entregar, e que, por outra banda, as entregamos priorizadas para facilitarlle o traballo ao Goberno municipal. Eu comparto con Marta Lois que o que acontece aquí é que Bugallo non conta os verdadeiros motivos polos que fixa a data do pleno 15 de xaneiro, que eu xa comezo a duvidar, Marta, que chegue a cumplir esa data do 15 de xaneiro. O gallá, eu, de verdade, insisto que os leve canto antes, que os leve xa en decembro, que canto antes están eses orzamentos aprobados, antes poderá executalos, antes se acabarán tamén as excusas e as culpabilizacións a todo o mundo, excepto o de facer crítica interna, non? Pero empezo a duvidar que cumplan os prazos porque estamos case a mediados de decembro e os orzamentos dos organismos autónomos están sen aprobar. E isto, como sabemos, que pasamos por unha experiencia de goberno, ten os seus prazos fixados e non son curtos. Primeiro hai que convocar as empresas municipais e os seus organismos. Estou a falar de Auditorio, de Incolsa, de Tusa, de Refusio de Animais. Nada sabemos deses orzamentos a 15 de decembro. E a nós, na reunión, polo menos, nos dixo que tiña vontade de aprobalos na primeira quincena de decembro. Bueno, esgótase o tempo, nada sabemos deses orzamentos, ninguén se sentou con nós tampouco para contarnos o contido político deses orzamentos das empresas municipais, a excepción do Auditorio, que sí que houve unha reunión. Entón, todo parece que realmente isto é unha escenificación, é unha política do enredo para intentar culpabilizar a oposición dun retraso que non ten máis motivo que a incapacidade do goberno de preparar uns orzamentos a tempo. Ese, para min, é a única explicación e cada vez é máis evidente, non? E tamén para min cada vez é máis evidente, xa remato con isto, que Bugallo está practicando unha vez máis ese exercicio que tanto lle gusta practicar na política, que é o trilerismo. E con isto remato. Pois nada, estamos a vosso dispor. Se tendes alguna cuestión, se non, basicamente creo que fomos bastante claras. Desde novembro non houve ninguna reunión, ninguna conversa. Non, e o que máis é que non houve ningún envío desa documentación tan importante para nós, para saber exactamente, como decía María Rozas, onde estaba a dirección política deste orzamento e podernos, por suposto, decir onde queríamos trasladar e incluir, se estaban abertos a negociación, todas e cada unha das nosas propostas. Non houve nada deso. Se non houve nada deso, creo que a esta altura de partido está bastante claro que o único que hai é unha especie de escaleta onde o goberno socialista de Bugallo quere escenificar un paripé onde non hai vontade real, pero deixemos pasar o tempo e despois botemos a culpa aos grupos da oposición. E Compostela Aberta non está por facer ese papel, ni moito menos, sino decir abertamente que aquí non houbo vontade e non está habendo. Independentemente, reitero, da chamada que recibimos onte, que é unha chamada aínda para quedarse en data pechada a vindeira semana. Ninguén dixo, xa está a documentación, xa fixemos os deberes. Probablemente que igual aínda non teñen os deberes. Entón, que comecen por recoñecer que non teñen os deberes feitos e cando teñen os deberes feitos que se senten, pero entón que non fagan propaganda política día sí día tamén de que o 15 de xaneiro, de que o 15 de novembro, non sei cantas datas empezáramos en outubro, non? Outubro, novembro, decembro, a saber, non? Porque quen perde aquí pois é a veciñanza de Compostela, eso está claro. Por lo tanto, menos xogos, menos trilerismo, como decía María Rozas, as cartas sobre a mesa levantadas. As nosas propostas teñenas dende hai moito tempo e o que queremos é que nos digan xa que leven canto antes esa proposta de orzamentos ao pleno, que o leven ao pleno de decembro, porque Compostela Aberta non vai quedar. Bueno, costou. Agora non, non? Ben, vale, gracias.